O Concello de Cambados sae o paso da última polémica ao redor da festa do Albariño, tras coñecer que o pleno do Consello Regulador da DEO Rías Baixas aprobara o peche das casetas do Paseo da Calzada ás 12:30 da noite. O Executivo asegura que aínda non existe unha proposta formal. Mantivemos conversas tanto co presidente do Consello Regulador, que ese horario era un horario en principio como orientativo e que a partir dese horario que nos que íbamos aínda a negociar e a falar como quedáramos na reunión anterior. Así que realmente facer unha polémica de algo que todavía non está falado nin está clarificado, penso que non ten moito sentido. Esa reunión seguinte a ese pleno que se celebrou no Consello Regulador foi consensuada para o día 30 de maio. Si que dende o Concello adiantan que non estarían de acordo con que as casetas pecharan pasada a medianoite, pero a súa intención é escoitar o que teñan que dicir dende o Consello Regulador. Entre que vas á playa, ves, duchas, te cenas algo e ves para Cambados, xa casi prácticamente son as 12 da noite. Entón, eso que temos que falar co Consello Regulador e a ver, bueno, pois eles que tamén expoñan a súa opinión ou as súas motivacións de por que eles iron ese horario. Para o Executivo, o Consello Regulador é un aliado na organización desta festa, unha das máis importantes da comarca do Salnés, e que este ano busca conseguir a consideración de interese turístico internacional. Afianzar e conseguir novos sobre todo afianzar os mercados internacionales das adegas da Denominación de Orixe en Rías Baixas e tamén promocionar turísticamente non só Cambados, sino tamén toda a comarca do Salnés, porque, bueno, se se consigue esa declaración, sería a primeira vez ou sería a primeira festa da comarca do Salnés co sello internacional. Tamén destacan os importantes cambios e melloras que se produciron na festa nos últimos anos. A aposta por mellorar a seguridade e a limpeza son algunhas das determinacións que levou adiante este goberno e que buscan poñer en valor a multitudinaria cita. Nós queremos separar totalmente a imaxe dunha festa que exalta un tipo de viño do que sería un botellón, e o Consello Regulador ten o mesmo obxectivo que nós. Entón tamén aí é de onde xurden os movementos por como dar unha imaxe pois bueno, de gozar dun produto, de gozar do viño. O cuarto socio do Goberno cambadés xa se pronunciara sobre a postura do Consello Regulador hai uns días. Somos Cambados asegurara que unha reducción tan drástica de horarios pode resultar contraproducente e pediu cautela á hora de facer cambios que poidan prexudicar a festa.